Ola, moi boas, damos a benvida a este último informar do mes de xullo no que lles falaremos as demandas dos xeiteiros en relación coa reapertura da pescaría da Sardiña. Estaremos tamén no Porto do Freixo en Outes, onde ven de visitalo o presidente de Portos de Galicia. E falaremos tamén da homenaxe que ven de rendir Portosín o seu regatista máis internacional, Iago López Marra. Estes temas e máis, hoxe aquí en Informar. Comezamos. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. O peche da pescaría da Sardiña mobilizou os xeiteiros de toda Galicia. A flota reclama quedar excluída dos totais admisibles de capturas que limitan a súa actividade artesanal. Os representantes políticos e do sector do mar acordaron durante a xuntanza reclamar que o xeito deixe de estar suxeito ao sistema de cotas polo seu carácter artesanal, así como que a Xunta asuma as competencias na xestión das augas interiores das rías. Reclamar que o xeito deixe de estar suxeito a este sistema de cotas que non debería funcionar para a pesca artesanal e, polo tanto, suprimir o xeito dese sistema de cotas que cada ano ameaza a sobrevivencia da pesca artesanal, neste caso da arte do xeito. Outra das conclusións é que entendemos que debería ser a Xunta de Galiza quen asumise a competencia plena sobre as augas interiores, nomeadamente as rías de Galicia, e que, polo tanto, xestionase ela directamente o que sexa o sistema de que non teñamos que agardar nin ordes de Madrid nin ordes de Bruselas para poder pescar no que é as nosas augas interiores e as nosas rías. Solicitarán ademais, como xa propuxo a conselleira do Mar, que se adiante parte da cota do último trimestre do ano para poder así reabrir a pescaría ao longo deste mes, un dos máis rendibles ante o aumento da demanda de sardiña. Para salvar esta campaña, porque é un momento tremendamente delicado para os xeiteiros, que os cupos que están a conta do último trimestre do ano que se adianten para poder enlazar xa con esta campaña e realizar cando é o tempo. O tempo é este, o verán, é o momento do consumo, o momento onde a materia prima ten que entrar tamén polo tamaño nas conserveiras. Mañá mesmo reuniránse na Xunta con todos os grupos para trasladarlle estas demandas. O BNG propoñerá tamén que se habilite unha liña de axudas para garantir as rendas aos traballadores do xeito e do racú mentres dura o peche da pescaría, naqueles casos que non teñan outra alternativa de pesca. O presidente de Portos de Galicia visitou o Porto de Freixo en Outes para anunciar as melloras que vai acometer de inmediato o ente autonómico. O presidente de Portos de Galicia, José Juan Durán, anunciaba durante unha visita realizada ás instalacións portuarias do Freixo esta actuación, que consistirá na reparación e mantemento de dúas estruturas do peirao. A primeira delas, o dique flotante, que sufreu desperfectos a causa dos temporais e a virulencia do mar este pasado inverno. Do dique flotante, do dique de abrigo flotante que aquí se atopa, que presta en consecuencia protección a toda a dársena, e que sufreu unha serie de desperfectos froito da forza do mar que levou a separación de dous módulos e o conseguinte desplazamento dun deles que, lóxicamente, unha situación de mar forte, pois podería ocasionar algún problema maior. Se vai a actuar así. Tamén se repararán varios fingers que se atopaban en mal estado. Se van a reparar unha serie de fingers, que son as estructuras perpendiculares aos pantaláns que permiten acceder ás embarcacións que tiñan tamén daños, e estábamos comentando pois actuacións que
que se veñen de desenvolver que teñen que ver en términos xerais con os elementos de seguridade, de protección das embarcacións que tamén se están desenvolvendo. As dúas actuacións que serán executadas de inmediato contan cun investimento duns 15.000 euros e virán a mellorar as condicións dos usuarios deste porto, tanto os do sector profesional como tamén os da náutica recreativa. 85 investigadores de distintos centros participaron na elaboración dun inventario sobre as especies mariñas do litoral galego que ven de presentar a Xunta de Galicia. A riqueza das augas galegas xa está fora de calquera dúbida. A Xunta de Galicia vende editar Inventario da Biodiversidade Mariña de Galicia, que recolle todas as especies que se atopan no litoral galego. En conxunto salen 6.372 especies. Decir que a nivel de toda España hai unas 11.000 especies, polo tanto en Galicia temos máis da mitad das especies que están descritas para toda España. Representa un número moi importante. O catálogo foi posible grazas ao traballo de 85 investigadores de diferentes centros, tanto galegos como nacionais e internacionais. A obra ofrece unha fotografía da biodiversidade que acolle Galicia, algo que facilita tamén a súa protección. Porque para protexer, primeiro hai que coñecer. Porque para saber en que estado se atopa a biodiversidade mariña galega e como evoluciona, primeiro hai que coñecer a súa distribución e a súa abundancia. E porque para determinar que zonas debemos protexer e como debemos xestionar os recursos e os ecosistemas, primeiro hai que cuantificar esa biodiversidade. A publicación recolle todas as especies coñecidas dende a desembocadura do río Miño ata a do Eo e dende a zona intermareal ata a Visal, tamén a montaña submarina do Banco de Galicia. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de rías, de onde senón. As asociacións de vela e o Concello de Cambados volven colaborar na posta en marcha da terceira edición da Escola de Verán de Vela Tradicional. O Concello de Cambados volve buscar a colaboración das asociacións de vela do municipio para dar forma á Escola de Verán de Vela Tradicional. Será a terceira edición desta iniciativa que, segundo o edil de Deportes, se axusta á filosofía do goberno municipal. Nos parece que Cambados ten unhas características moi interesantes con respecto a eso. Temos unhas condicións e ademais un porto precioso no medio do concello para divulgar o bo que ten o mar, non solamente a nivel económico, sino a nivel tradición e nivel cultura. A escola realizarase en dúas quendas, a primeira do 17 ao 28 de xullo, mentres que a segunda será entre o 31 de xullo e o 11 de agosto. Contará con 40 prazas e diríxese a maiores de 13 anos. Decidimos organizar os cursos primeiro para que a xente aprenda o manexo deste tipo de barcos e logo que haya unha continuidade durante todo o ano, por se se quere salir ou se animan a facerse socios, xa que dispoñemos deste tipo de barcos en Cambados. De cara ao vindeiro ano, os organizadores non descartan ampliar a formación que ofrecen para dirixilo ao público máis cativo, habilitando unha zona preto de terra para que eles tamén poidan iniciarse na vela tradicional. Para o ano, a mellor en un sitio máis recollido e sin que haya máis peligrosidade, porque os nenos hai que ter un cuidado especial, son barcos que se sales fora hai que ter un cuidado e para andar con nenos preferimos estar máis cerca de terra que non pase ninguna desgracia. Entón, a ver se para o ano ali no saco de Fefiñán se pode facer como unha guardería de vela con barquiños máis pequenos, os que podan navegar ali dentro, que os rapaces vayan collendo desde pequenos esas nocións, que despois axuda moito para logo continuar. As inscricións poden facerse no Concello de Cambados e teñen un custo de 70 euros. Todo listo en Aguiño para unha nova edición da Festa do Percebe que se celebrará este domingo. A organización prevé repartir ao redor dunha tonelada de marisco. A xornada iniciarase cedo a partir das 11 da mañá cando tome a saída a primeira bandeira Festa do Percebe de Aguiño. Por primeira vez a Liga vai a competir en aguas de Aguiño.
xa que hasta ahora a única regata que se fixera pois fora fai uns anos un campeonato galego, e por primeira vez a Liga Galega de Traíñas pois acude a Aguiño, non? A regata comenzará ás 11 da mañán, desenvolverase desde o porto de Aguiño hacia fora, hacia máis ou menos co rumbo hacia Sálvora, e se poderá ver desde onde está a depuradora, non? Rematada a competición, procederase a entrega dos percebeiros de honra, que este ano recaerán sobre Kiko Cadaval e a Asociación Francisco Lorenzo Mariño como homenaxe póstuma ao párroco de Aguiño. A mediodía comezará a degustación gastronómica na que se repartirán 1000 kilos de percebe en racións de 300 gramos a 15 euros. Intentaremos coller ao pé dunha tonelada de percebe, que é o que suele ser habitual, esperemos que chegue, ojalá, ou tamén ojalá non chegue, porque se non chega será porque temos máis xente que é do que temos habitualmente desde que empezou que é a festa do percebe en sí. O plato vai a ser como ano pasado, vai a ser o que é un plato de cerámica de buño impreso co que é da festa do percebe. No aspecto turístico, que efectivamente dar a conocer a nosa comarca a través dos seus produtos sempre é algo pois interesante para calquera administración, senón tamén polo propio produto, é dicir, eu creo que teñen un produto de máxima calidade en Galicia, e o feito de que o seu nome pois sone en moitos máis lugares pois fai tamén que o precio pois sempre poda ser máis acorde que a calidad, como antes decía, do produto que é máis. Correspondente á sétima e a oitava probas dentro do calendario de regatas que integran a Liga Galega de Traíñas da Liga B. Cabo de Cruz acollerá este próximo sábado e o domingo a cuarta edición da bandeira de Traíñas Mariña Cabo de Cruz. Na regata tomarán parte 9 clubs que integran actualmente esta competición. Vaise celebrar sábado e domingo. O sábado e domingo a proba é de seniors, nada máis que de seniors, e o domingo se levará a cabo tamén a proba femenina. Isto está dentro do calendario da Liga Galega de Traíñas. Na categoría femenina é única, pero na categoría senior Cabo de Cruz compite co equipo B, na categoría da Liga Galega que é B. Hai dúas categorías, A e a B, e nós estamos participando este ano outra vez por terceiro ano que participamos na Liga B e organizamos gracias a Marina e ao Concello de Boiro e con nosos patrocinadores, pois levamos a cabo esta nova bandeira que se vai celebrar este fin de semana. Os principais favoritos para levarse a vitoria na proba serán os dous equipos que lideran actualmente a clasificación, Cabo de Cruz e Muros. As expectativas están pois ahora mismo na categoría senior. A tripulación B está de primeira na clasificación da Liga e en principio pois bueno, a nosa idea é traer a bandeira que quede aquí na casa, pero bueno, está dura, cada vez os equipos están máis cerca, máis preto de nós, equipos como Muros, a Cabana de Ferrol tamén se está acercando a nós e están competindo. É unha competición moi bonita porque non está definida completamente quen vai a ser o ganador da Liga, porque por puntuación hai opcións a todo, matemáticamente non está nadie como campeón. Por outra banda, terá lugar tamén a disputa da quinta bandeira de Traíñas feminina Concello de Boiro. E na Liga femenina pois participan 5 barcos, se non me equivoco, e de momento pois a que está líder é Ribeira e nós estamos de segundos clasificados e, bueno, facendo unha aproximación a este equipo que se está facendo, como sabedes, se xuntou co club de Pobra para poder sacar a categoría femenina e está funcionando ben, hai unha boa relación co club de Pobra e estamos facendo unhas boas regatas e mellorando pouquiño a pouco. Un equipo moi novo, feito con rapazas novas, poucas veteranas, e as expectativas son pois intentar traer tamén a bandeira un pouco máis complicado, pero vamos a loitar por deixala aquí na casa. Despedimos o noso informar desta semana coa homenaxe que ven de renderlle o Club Náutico de Portosín a Iago López Marra, que proclamouse campeón de Europa na clase 49er. Nos estaremos de volta vindeiro xoves a mesma hora aquí en Canal Rías Baixas. Ata entón.
Numerosos familiares, amigos e veciños de Iago López quixeron sumarse á homenaxe brindada polo Náutico de Portosín o Xavi, campeón de Europa, tras revalidar o título en Polonia o pasado sábado. Es un currículum que, bueno, pues que con la juventud que tienen los dos, esperemos que llegue a ser de leyenda. Por lo menos así lo deseamos en este club, que le hemos visto crecer desde pequeñito y que le hemos visto pues todo lo que Iago representa, es decir, pues los valores de la humildad, la pasión, el talento. Valores aos que sumar, sen dúbida, a xenerosidade da que fixo gala Iago o entregar a súa medalla ao Club Náutico en sinal de agradecemento. En este agradecimiento al club quería ceder la medalla que hemos conseguido en el Campeonato de Europa, pues como muestra un poco de agradecimiento, porque eso, una vez más, nunca me ponen pega nada, son súper cariñosos y me siento como en casa. Gracias. O acto contou coa presenza da secretaria xeral pro deporte, quen fixo un repaso dos éxitos colleitados polo regatista nos últimos anos. Os 2 títulos europeos hai que engadir o gran papel do seu equipo nos Xogos Olímpicos. Ser campeón de Europa en 2016, olímpico, 9º posto. Ser campeón de Europa en 2018, ir ahora ao Mundial. Pretender clasificar a España para Tokio 2020. Que se non é neste será no que ven, porque no que ven tamén hai europeo, hai mundial e hai máis oportunidades, pero tamén entendo que queira amarrarse á primeira. A próxima cita será no Campeonato do Mundo que se celebra en agosto en Dinamarca. Alí España xógase o primeiro pase para conseguir unha praza olímpica en Tokio. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.